O Concello de Noia continúa coa instalación de anclases de contedores de liso en varias rúas do municipio. A Concelleira de Medio Ambiente, Ángela Neri, explicou a necesidade de realizar esta actuación para dar seguridade ao tráfico, evitando desplazamentos dos contedores ao tempo que embelecer as rúas. O Concello de Noia está a instalar dispositivos para anclase de contedores de liso en varias rúas do municipio. Trátase dunha acción que comezou a realizarse nos últimos meses ante a carencia destes elementos en todo o municipio. A Concellería de Medio Ambiente de Noia, que dirixe Ánsela Neri, está a investir máis de 20.000 euros nestas melloras, que ademais de garantir unha maior seguridade nas rúas evitando os desplazamentos dos contedores, ofrece unha mellor imase destes de elementos considero que é importante colocar cerramentos e fixacións eh, nos contenedores que na actualidade pois non, non presentan eh, bueno, non teñen este, este recurso para evitar o desplazamento das vías eh, tamén os veciños cando queran depositar os residuos, se están sempre continuamente volcados, non teñen onde depositalos e tamén evitar que os contedores ao ao estar continuamente volcados, pois provoquen rotura e bueno, desgaste entre eles. As clases foron colocadas en varias rúas, postas do mar, Avenida da Coruña, Pedra Sartaña, Espíritu Santo, Fraile Rodríguez e Aldea Vista Fermosa que xa están colocados nas Portas do Mar, na Avenida da Coruña, na Pedra Sartaña, Frailo Rodríguez e Espíritu Santo, que, ademais de cubrir e proteger bueno, o desplazamento das vías, tamén dan outro aspecto visual eh, dos mesmos. Estes dispositivos consisten nunha columna central situada na parte posterior do contedor que serve de fixación a unha barra de aceiro inoxidable en forma de U que recolle o contedor e evita o seu movimento. Conséguese evitar a movilidade dos depósitos do liso e garántese que queden fixados no lugar correspondente en caso de fortes rachas de vento. A intención deste de departamento é continuar colocándose en clases en máis puntos do municipio.